Boa tarde a todos, bem-vindos a este espaço dedicado à doutrina secreta. A partir de agora, e conforme dissemos no último podcast, vamos dedicar só a uma frase ou um parágrafo da doutrina secreta. E hoje escolhemos uma frase, um parágrafo do capítulo número 3 do segundo volume da doutrina secreta, que fala sobre a evolução da ideia de Deus. E diz-nos o seguinte: a evolução da ideia de Deus prossegue em ritmo acelerado com a evolução intelectual do próprio homem. É tão verdade que o ideal mais nobre ao qual o espírito religioso de uma época pode ascender parecerá apenas uma caricatura grosseira para a mente filosófica numa época seguinte. Os próprios filósofos tiveram que ser iniciados nos mistérios perceptivos antes que pudessem compreender a ideia correta dos antigos em relação a este assunto tão metafísico. Caso contrário, fora dessa iniciação, para cada pensador haverá um até aqui irás e mais longe não chegarás, mapeado pela sua capacidade intelectual tão clara e inequivocamente como existe para o progresso de qualquer nação ou raça no seu ciclo pela lei do karma. Fora da iniciação, os ideais do pensamento religioso contemporâneo devem sempre ter as asas cortadas e permanecer incapazes de voar mais alto, pois os pensadores idealistas, bem como os realistas e mesmo os livres pensadores, são apenas o resultado e o produto natural dos seus respectivos ambientes e períodos. Como podem ver, a HPB fala-nos em várias ideias, conceitos, todos eles bastante complexos, e se calhar ela fala-nos do ideal mais nobre, do espírito religioso, da mente filosófica, Deus, iniciação, karma, etc. A ideia é começarmos a desmontar e ir falando um bocadinho sobre cada conceito que aqui nos aparece. E eu vou começar por pedir ao professor, e isto porque o homem ao longo dos tempos sempre foi adorando vários deuses, e começava se calhar por pedir ao professor para nos dizer o que é que levou o homem a ter a ideia de um Deus, porque é que apareceu. Una pregunta seria. Boa tarde, Luisa. Este tema é serio e difícil. Vamos a ver como abordamos. A verdade é que ver un só parágrafo da doutrina secreta e ficamos chocados a cantidad de ideas que há cá e o necesario que é aprofundar. Por eso surgiu a nova forma de fazer este programa, de poder aprofundar un parágrafo, non máis, e tentar falar e desenvolver, na medida das nosas posibilidades, algunhas das ideas presentes. Bueno, a pregunta é exactamente como surge a ideia de Deus. A ideia de Deus. Aquí o que faz Blavatsky é diferenciar o que é Deus do que a ideia de Deus. Sim. Claro, nós non podemos perceber Deus, nós podemos perceber ter a percepção da ideia de Deus. O ser humano é un ser mental. Então, claro, esa idea ten que evoluir en relación con a nosa capacidade mental interior. O máis elevado do ser humano é a mente, e dentro da mente, se acaso, a chama da intuição, mas no momento que queremos dar forma ás coisas, perfilar, precisamos a mente. No momento que queremos comparar, facer, pues eso, argumentar, necesitamos a mente. A intuição pode guiar o proceso e o máis elevado que temos. Mas, finalmente, a luz da intuição se reflecte na nosa mente. Então, o que ela explica é que como vai evoluindo a ideia de Deus. Então, a tua pergunta é como surge o pensamento de Deus. Sim. O que explicaba o fundador de Nova Acrópole, o profesor Libraga, e desde o inicio, en moitos artigos e no material de religións comparadas, que é toda unha materia de estudos que temos, é que a idea de Deus, máis que idea, o sentimento vivo da presencia de Deus está en todo o ser humano. O sea, é como un a priori, como diría Kant. O sea, é un elemento, é un imperativo categórico. Cuando o ser humano toma conciencia na súa sensibilidade, se ascende percebe na súa conciencia, no interior de sí mesmo, percebe un principio que pode chegar a sentir e viver que é universal. E nese momento pues, se sente fillo do misterio, da natureza, da realidade. Ele propio é real. Cada un de nós é real. E non pode haber moitas realidades, ten que estar todo dentro de unha realidade. Eso é unha argumentación básica. Entón, se sente fillo do real. E
e, na medida do sentimento, fillo de Deus, máis alén de que posa idear ou imaginar, pensar Deus de unha forma ou de outra. Entón, o que dixía o profesor Libraga é que o que diferencia o home de un home que perde a súa xama interior ou dun humanoide, vamos a chamar, ou dun animal, é o sentido de Deus, non sentimento, o sentido de Deus. O sea, a percepção a priori de que ele é fillo dun misterio e que ese misterio pues ten que honrarlo de alguma maneira, ainda que sea pondo unha pedra sobre outra pedra, ainda que sea gritando en medio da noite, ainda que sea, non sei, parándose en medio de unha montaña, como quiera, ou no medio da dor, ou no medio da alegría, e o sentido de ofrecer o mellor do que ele é, daquilo que se sente fillo de ese misterio. Eso é unha a priori, eso é unha intuición. Agora, como vai evoluindo a idea, pois eso depende dos profetas, dos grandes, los que van trasendo os misterios da religión e van creando formas para que a gente construya palacios mentais ou casas mentais para acoller esa vivencia. Mas antes de avançarmos para a evolução da ideia de Deus, eu queria que nos falasse da ideia de Deus, agora segundo a teosofia, segundo o pensamento de Helena Blavatsky. O que é Deus para Helena Blavatsky? Ela tenta... Ese é un tema que levou a certas polémicas dentro da propia sociedade teosófica e hubo un artigo que saiu no principio do século XX sobre o que é Deus, que provocou unha grande polémica no sello desta sociedade. Por dentro dela había xente que non podía de ninguna maneira personalizar Deus e outras que, pelo contrario, sentían como un pai, como se fose realmente o pai da súa alma. E eu penso que todas estas visións son válidas. Ela sempre insistió por un lado, en expresar o misterio de Aquilo, o sea, o absoluto tal e como percibido nas escolas de misterios. O sea, o que se ensina sobre o absoluto. E aquí ya entramos nunha dimensión que é completamente inefable. E depois, e vamos a usar varios exemplos, e depois o Deus do cual sentimos que formamos parte. O sea, como o fillo dese misterio que está en nós, mas igual que unha célula está dentro dun todo que chamamos ser humano, por exemplo, pois quizás nós formamos parte ou nos sentimos dentro de un grande ser vivo que sería, e finalmente ese ser vivo está dentro de outro ser vivo, non sei, imaginemos que, como ela propia diría alguma vez, imaginemos que todo o sistema solar fose un ser vivo, pois tería o espírito do sistema solar, que está evoluindo con o sistema solar. Dentro dese espírito, para nós, sin características posibles de atribuir, non temos imaginación para iso. Si dentro dese espírito o noso é como unha lingua de fogo, dentro dese fogo máis importante, tamén sabemos, por argumentación lógica, que si ese ser vivo está dentro de outro ser vivo, como pode estar, o sea, está dentro da galaxia, por exemplo, está dentro dun cúmulo de estrelas, pois de alguma maneira había unha grande alma da cual el mismo era un ramo dese grande árbore. E así vamos aumentando até o infinito, até chegar ao universo entero. E podemos falar do espírito do universo entero, mas até o espírito do universo entero non é o absoluto, porque o espírito do universo, segundo a filosofía indiana, se encarna é porque é unha necesidade de encarnar. E se é unha necesidade de encarnar é que en certo modo está limitado por eso, é un imperativo para él seguir esa evolución. E o noso universo non é sino dentro dunha guirlanda de eles. Entón, podemos falar dos espíritus de todos os universos, o espírito do universo que va transmigrando. La verdad es que máis ou menos o que ensina é diferenciar entre o absoluto e o espírito até do universo. O sea, unha coisa é o absoluto e outra coisa é o espírito do que queramos. En certo modo, o espírito do universo surge no misterio do absoluto e participa dese misterio do absoluto, mas el já é un ser vivo que está a evoluir de alguma maneira. E a diferencia entre absoluto e logos. O sea, unha cosa é o absoluto, ou se queremos a filosofía de Plotino, entre o un e o ser. O ser, non ser. O un, que el dis, o que dis Plotino, e o ser, que gera inteligencia creación. O sea, o un que gera inteligencia creación é un logos, a maneira platónica, en cuanto que o un é o absoluto. O sea, de aí non se pode especular. Entón, ela explica que nas escolas de misterios o que se ensina, e aparece no volumen 1 da Doctrina Secreta en Cosmogénesis,
é que había varias formas de simbolizar o absoluto, de simbolizar. Eu a seguir ia-lhe pedir as formas simbólicas do pensamento divino. Pues lo que más que el pensamiento divino era do absoluto. Do absoluto. Entón, unha delas que son paradoxais, non son paradoxais. Unha delas era o espazo puro, mental, non un espazo con propiedades como o espazo da nosa física ou da nosa cosmoloxía, o espazo puro, porque todos temos unha nosao imaginada, pelo menos, de que en todo aquilo que existe nun espazo e que ese espazo é inafectado, o sea, debe haber o espazo mental no sentido máis puro, no sentido a priori de Kant, ¿no? Dentro da mente pura, ainda que xa proyectado pelo ser humano, da igual, mas a nosao que temos é que é algo que non é contaminado por aquilo que se desenvolve nele. O sea, que é incondicionado, en cuanto que todo aquilo que se desenvolve nele é condicionado. Entón, esa diferenza se faz moito, é moito importante. E depois o espazo non ten dimensores, o sea, non falamos de dimensores, mas no espazo filosófico non há dimensores, o sea, é infinito, o espazo filosófico é infinito, é máis grande que o universo e é máis pequeno do que un átomo, dura máis que a eternidade e dura menos do que o instante máis ínfimo, todo ese espazo ten esas características. Entón, era un dos símbolos, o espazo puro. Outro dos símbolos, dice el, que é o movimento, porque nós temos a intuición de que todo o universo está en movimento, todo, non há nada que en ningún momento que teña estado nunca sin que exista unha transformación, un movimento. Máis alén da cosmoloxía actual, que recoñece que há unha especie como de ondulación, ¿no? Que ha atribuído na temperatura X, ¿no? Do espazo, da radiación que diciendo Big Bang. Ahora, como ya non se fala do Big Bang, non se fala, mas ya hai que pensar si é certo ou non certo, eso pode dar complicacións, mas ben, aí está, o sea, esa temperatura do espazo, vamos a chamar. Mas máis alén de que a nosa cosmoloxía diga iso, nós temos unha nosao intuitiva, observando todo o que nos rodea, que non há nada que seja absolutamente permanente durante unha unidade de tempo. O sea, todo está en transformación. Esa transformación obriga a pensar nun movimento. Entón, o movimento con mayúsculas, o eterno movimento, o alento divino, sería outra forma de representar ese misterio do absoluto, porque abrangiría o todo, aí non habría nada que estivese fora de eso. E outra forma de representar ese misterio do absoluto, dicía Blavatsky, tirando das escolas de misterios ou das escolas tibetanas iniciáticas, que o punto volto sobre sí. O sea, nos imaginamos un punto sobre un ecrán, por exemplo, sobre unha folla de papel, o punto virado. Entón, é unha idea paradoxal como é o espazo na realidade, como é o movimento tamén, mas esta é máis paradoxal do que ninguna. O punto virado sobre sí mesmo sería outra forma de representar o absoluto. Eso é o absoluto. Depois temos o logos, que para nós é así como un absoluto. Sim, mas já é... É Deus, ese Deus. É Deus. Nós podemos ter relación con o absoluto e, no entanto, ese Deus ou ese espírito que rige o que queramos, o sistema solar, o universo, a Terra vamos máis alén. Ese espírito, en certo modo, participa, como diz Plotino, o ser participa da unidade, porque senón non sería ser. Entón, ese logos participa dese misterio incondicionado e, en certo modo, está presente dentro do corazón de todo o que existe e de nós tamén como seres humanos. Dentro do noso corazón estaría a presencia de Deus que en sí mesmo encarna o absoluto incondicionado. Eso un pouco, moito basicamente, o que ela expresa con 1000 matices depois e podemos ver algunos deles. Vamos avançar e antes de falarmos na iniciação, que é outra palavra que vou pedir para nos explicar, eu queria que falasse um pouquinho sobre ela fala-nos do ideal mais nobre, do espírito religioso e da mente filosófica. Queria que nos falasse um bocadinho sobre estes três conceitos. Pois, o ideal máis nobre é o máis elevado que pode chegar á mente humana para concebir. A nosa vida está feita por concepções mentais, o que concebimos sobre o tempo, sobre a vida, sobre a realidade, sobre os outros, sobre nós propios. Entón, qual é o máis elevado que podemos concebir? Qual é o ideal máis nobre que podemos viver? Os ideais das religións, algunos deles son de unha nobreza
que quizás necesitemos miles e miles e miles de anos en chegar a elas. O propio ideal do cristianismo, se os cristãos ou as persoas en geral pudésemos vivir desse ideal, evidentemente seríamos unha grande familia, ¿no?, en toda a humanidade. O sea, que si te dan unha estala por outra faz, o amar aos tus enemigos, que unha cosa é respetar aos tus enemigos, mas amar aos enemigos, eso é amar a todos como a ti mesmo, porque todos nos amamos a nos propios. O sea, queremos manter o que somos, queremos más hacer con nosotros igual, o sea, querer a nosotros como a nosotros mismos, es un ideal nobre, nobre, nobre. Y ainda así quizás existan, e o futuro va a desvendar, imaginamos, según dice ela, ideas ainda máis nobres, que podemos chegar a vivir, ou pelo menos que habrá algún profeta ou algún alma elevadísima que posa chegar a vislumbrar, a percibir ese ideal e a través de él, ¿no?, con sus explicaciones, con sus escritas, con sus ensinamentos, todos nos podamos tener un acceso, ainda que mínimo, unha faisca do fogo desa vivencia sublime. Ese é o ideal máis nobre. Era um ideal máis... O espírito religioso. O espírito religioso, eu entendo, neste texto, pelo menos, como vivemos a presenza da religión, máis de forma sentimental, como sentimos en nós o espírito daquilo que va interesado pues, ao divino. Como sentimos. Eso é o espírito religioso, que está condicionado, pero na nosa forma de pensar, de viver, de sentir. O sea, e está limitado tamén por aí. E a mente filosófica? É o mismo, a mente filosófico. Simplemente a mente filosófica tenta elaborar argumentações, ideas, principios, percepções mentais que posan albergar esa vivencia y dar una forma. Evidentemente no é mesmo a religiosidade de Kant que de unha persoa do paleolítico, que aínda así o sentido do religioso quizás non ten por que ser máis ni menos. O sea, quizás es Kant na reencarnación de un paleolítico, mas quizás, non sei, quizás, como dicía o profesor Libraga, unha persoa extremamente primitiva, mas sente a Deus, é un ser humano, ten que sentir a Deus de alguma maneira. O sea, máis alén de nomen, da forma, da expresado que a mente posa dicer, non dicer, a vivenza dese misterio é o que define a alma humana. O sea, é o fogo acceso dentro da alma humana. E sin ese fogo acceso, a alma humana non é unha alma humana. Entón, pues, esa persoa quizás, si non teve unha forma de educar, non teve maneira de elaborar ningún sistema filosófico, se perdeu todo o coñecimento, mas esa persoa sente, pues, pode dar un grito, e quizás ese grito expresa o que sente de Deus. E iso temos que respetar eso tanto como unha elaboración filosófica, respecto a vivenza de Deus. Ou põe unha pedra sobre outra e non sei, Dios sabe que fala despois, mas temos que respetar eso, porque realmente se o sentimento é intensado, a vontade é pura e é sincera, máis alén do que depois se repita, cando esas cousas se repiten e quedan sistemas, eso ya é diferente. Chega outro que rinde culto de outra maneira, o sea, uno pone unha pedra sobre outra e outro expresa o misterio de Deus gritando no deserto. E agora chega aquel que grita no deserto e pensa que esa é a mellor maneira e dá unha patada a pedra e pues, e outro pues, responde eso no. E aí ya entramos en outro período, mas a vivenza íntima de cada un ten que ser respetada. O sea, se unha persoa sente o misterio de Deus, non sei, no ar que se move, é tan valioso como aquel que o sente nunha estrela, ou aquel que o sente no rayo, aquel que o sente nun ser paternal que rige un pobo eleito, por exemplo, cada un. É assim, no fundo, cada un de nós arranja as súas muletas para chegar a Deus. O que dicían os presocráticos, e que é unha verdade como un templo, é que, na realidade, Deus é a imagen que nós temos dele, o sea, para nós, máis alén do que exista, o sea, o que dicían os antigos, se as vacas tivesen unha religión e tivesen un Deus, Deus sería unha vaca, evidentemente. Como Fernando Campelo Gaivota, ¿no? Cuando dice, oh, tu fillo da grande gaivota, é lógico, é natural, non pode ser de outra maneira, nos personalizamos a Deus. O sea, dentro do misterio nos proyectamos a idea do máis elevado que podamos e é unha proyección nosa, o sea, nos forjamos a Deus. O sea, nos forjamos a Deus como idea, evidentemente, porque a idea surge do ser humano. Mas alén dela está o misterio desa presencia o que realmente posa ser.
Vamos avançar. E HPB diz-nos que só através da iniciação se consegue apreender o verdadeiro pensamento dos antigos sobre este assunto. O que é iniciação? Pues me está a preguntar cosa que non soy capaz de responder. Só uma ideia. Mas posso dizer aquilo que eu vi, como moito. A iniciação no sentido que é unha vasquidade, porque a pensar con esta palabra que ten moitos significados, podemos falar iniciação nos misterios de Eleusis, a iniciação nos misterios, claro, iniciação no de geral. Mitra, iniciação, mas iniciação dos misterios de Eleusis, a gente pasaba un fin de semana ou unha semana con unha serie de vivencias místicas, etcétera, que, claro, que o que diz Platón, pasar pelo misterio de Eleusis significaba ter unha imagen clara do que é a alma e poder manter unha chama esa depois da morte de forma inequívoca, o sea, que o que eles vivirían lá, mas eran todos, porque toda persoa que falas que non fosen criminosos, que falasen a lingua grega, eran expostos a esta especie como de vivencias. Mas eso é como unha grande vivencia nun teatro, digamos, onde se mostran verdades que depois serán piadosamente encubertas para que fosen secretas. Posiblemente había misterios da alma, misterios do nacimiento do cosmos, misterios da vida, que eran todos expostos da propia reencarnación, quizás que eran expostos nunha noite, a noite dos misterios. Mas de tal maneira que eso ficaba como un selo para sempre nas súas almas. Eso é un concepto de iniciación e quizás outro concepto que máis o que aparece, que se semblaba aquí, pelo menos cando dice iniciado con mayúsculas, é aquel que acelerou evolutivamente a súa alma até o punto de acender un fogo que o permite ir muitísimo máis rápido e sentir a presencia de cada ser vivo como se fose él. O sea, ese é o primer degrau. Há un artigo moito belo sobre o que é iniciación dunha aula que dio o profesor Nilakanta Serran, belísimo, e ele explica iso, que a iniciación é un fogo que se acende no corazón humano, é un degrau, como se liberase un poder de Deus que está no corazón humano, e desde o momento que se libera, a persoa sinte que todo o que existe é ele, e iso leva é aceleración na vivencia. Como se faz eso? O profesor Libraga explicaba e dicía, iniciación é aceleración do tempo evolutivo. O sea, aquilo que na evolución normalmente se faz dando voltas á montaña da evolución humana ou a pirámide da evolución humana, na iniciación eso se acelera. Entonces se evitan moitas voltas, moitas reviravoltas e claro, tamén acelerando se acelera o karma, evidentemente. É como aquecer, non é mesmo como se va aquecendo por combustado natural, un pedazo de leño abandonado na natureza que se va queimando entre aspas en 4 séculos ou en 3 séculos de meter eso no fogo. É assim, nós geralmente só vemos a parte boa da iniciação, não é? Que é como se nos tirassem um véu, não é? Mas realmente essa parte também acelera o karma, ou seja, claro, nós também temos que estar preparados. Eu penso que é boa, quer dizer, só que é esforzada. O que dice Ran é que o discipulado e a iniciación non ven de baixo para cima, ven de cima para baixo. É o mestre que escolle o discípulo, non há outra hipótesis. E él se va a explicar que non é algo que se deba ni desellar, porque simplemente há persoas que ten esa capacidade ou almas que están moito avanzadas, e para esas almas avanzadas dar esa corrida, facer esa corrida é natural. Si nós quizás fixésemos esa corrida, nos 3 primeros pasos caíamos con un ataque de corazón, porque é unha corrida. O sea, aquilo que nós podemos ir aprendendo de forma natural é unha corrida, e o que se explica é iso, que é unha aceleración do tempo interior, e que, en certo modo, nesa aceleración había, no fondo, de por en marcha ou por en movimento de forma acelerada as energías da mente pura que están na personalidade humana. O sea, como ese fogo aceso pelos deuses cristianos antigos, o fogo mental, pues por en un elemento de transformación. Há exemplos que permiten entender, creo que moito ben eso. Imaginen que nós temos agora un pociño de incenso e queremos ver toda esta sala. Pues vamos creando imagens pouco a pouco, moito pouco a pouco, porque temos que ver con o pociño de incenso de onde chegamos, e eso sería o natural. E agora imaginen que alguén acende a luz, ou seja, ou acende un fogo, e o fogo é o mesmo, só que o fogo que tú tiñas é un pociño de incenso e o fogo é un fogo aceso. Entón, a iniciación debe ser que se abre ese fogo espiritual do ser humano para as persoas que posan estar preparadas e que sean unha corrente, unha cadeia evolutiva, que sean, en certo modo, fillos
dos deuses ou dos mestres ou de fillos desa pirámide ou desa corrente que permite realmente despertar ese poder divino no corazón humano. Eso é o que se explica. HPB fala-nos da evolução da ideia de Deus. Isto quer dizer que a ideia de Deus que tinham os egípcios é diferente da que nós temos atualmente. Mas voltemos ao tema anterior, porque creo que ficou algo por dar importante. Quer dizer, o que explica Blavatsky, HPB, o que explica é que fora dos misterios perceptivos ou fora da iniciação, nós estamos limitados pelo nosso karma mental, pelo nosso karma pessoal, pelas crenças que temos, pelas... vamos aí. Vamos aí. Bueno, ya estamos. Por todo aquilo que aprendemos, e non só nós, sino a propia sociedade na qual vivemos, a propia religión na qual fuimos criados ou estudamos e aprendimos, o sea, que estamos limitados, o sea, a nosa filosofía está limitada pela nosa capacidade mental. Parece ser que na iniciación se despertan poderes que poden ir ainda máis além desa cárcel mental, e nesa visão, nesas percepções, a persoa está tendo percepções directas, está fora desa estructura mental, desa casa mental que se forjou a sociedade, ou que se forjou ele propio. Eso que eu entendo por misterios perceptivos, o sea, os misterios perceptivos, en certo modo, tal e como eu entendo, sería, por un lado, a intuición, son desenvolver da intuición, e ya nuevamente, a intuición te faz ver. E outra cosa é que o que ves, aí já está a mente, mas ver é a luz, é a intuición. Entón, se aumenta moito esa capacidade, pues, claro, se reformula o mundo, ¿no? Tal e como percebes. Quizás tamén se refera por os misterios perceptivos a capacidade de aprender a ver no lado invisible das coisas, o sea, o que ela chamaba como luz astral. Entón, aprender a ver e traballar con sentidos internos. Entón, neste traballo con sentidos internos poden chegar a comprensores que de ninguna maneira sería estamos limitados pelo noso corpo, nosos sentidos físicos, e esa se refere a eso. O sea, os sentidos internos, o ler na luz astral, o desenvolver a intuición. O sea, desenvolver formas de percepción que sin percibir desa maneira a idea de Deus está limitada pelo karma nacional, pelo karma da creencia que vive, pelo tu karma mental, o sea, a cárcel na qual está a tua mente. Certo. Então, estava a falar na evolução da ideia de Deus e pronto, que é diferente a ideia de Deus que tinham os egípcios, os gregos, e a ideia de Deus que temos atualmente. A idea de Deus que tiña o povo, a idea de Deus que tiñan os filósofos e a idea de Deus que tiñan os iniciados. Non era a mesma, evidentemente. Non estou a falar nos iniciados. Non, ou as almas moito educadas dentro desse sistema, os filósofos, os grandes filósofos. E quer dizer que durante um determinado período histórico, as realidades espirituais apresentadas ao ser humano são de acordo com as capacidades de entendimento do ser humano. Sí, imaginamos que as religións surgen en relación con a comprensión humana. É isso. Esto, vamos a por un exemplo. Imaginemos que chega alguén que pode otorgar unha comprensión enorme ao ser humano, o sea, chegado dun plano de conciencia elevadísimo, ou de unha estrela, non en prato voador, sino como un impulso de vontade. E que chega e máis alén do infinito que nos posa ensinar, nos estamos limitados pela nosa capacidade. O sea, no fondo, é o famoso exemplo de Santo Agostinho, que non é dele, é máis antigo, ¿no? De que tú non podes comprender de Deus ou da vida, do universo, máis que aquilo que tú posa, que a tua mente posa albergar. Entón, non é tanto un problema de que nos pode transmitir, sino en que medida nos podemos chegar a percibir até onde. Entón, eso só pode ser na medida que expandamos as nosas limitacións mentais. O sea, non é o que él pode transmitir, é o que nos podemos chegar a entender. É como unha crianza de 3 anos, tú podes educar e ensinar aquilo que ele pode entender, non todo o que tú sabes, ni todo o que podrías ensinar ao longo do tempo. Necesita unha estructura mental para entender. Entón, claro, imagino que a humanidade é semellante. Na medida que a humanidade va tendo máis capacidade, ou elementos que permiten comprender con moita máis amplitud de coisas, se pode, quizás a misterios que antes eran secretos, que son revelados. A propia estructura septenaria, a Constitución Septenaria, que explica Blavatsky, unha famosa carta moito curiosa, moito simpática, onde ela se queixa a su mestre, dice, mas a gente non vai entender isto non ten sentido. Ela dice, isto é difícil de explicar,
Dice, es mucho más fácil para usos prácticos y para entender cómo es la vida, es mucho más fácil la estructura ternaria, o sea, cuerpo, alma y espíritu, que eso se entiende fácilmente. Más, si eso se reveló, es porque quizás la humanidad estaba preparada para eso. Es curioso porque Blavatsky, por ejemplo, en Isi Simbeu, en ningún momento fala de reencarnación de forma directa, fala de meter en psicosis, fala de transformaciones, más, él la evita y después lo dice en Doctrina Secreta o en dos artículos. Después él la dice, no me dieron licencia o me dijeron que no podía hablar ni explicar esto, porque ainda que existiesen povos que ya estaban muy familiarizados con la idea de reencarnación, más también la idea que se tiñan algunos de estos povos era una idea muy rara, y otros no tenían esa capacidad y no era un momento. Y no en tanto, 15 años después, se pensó que la humanidad estaba preparada y se lanzó la idea. Y la idea fue evoluyendo gradualmente, como una semente, una idea como una semente. Estaba mismo con el triplo logo solar, por ejemplo. La idea del triplo logo solar, quizás a 300 años, pues sería entendida por las almas más elevadas, más nobles, más filosóficas, más no por todos. Más ahora, con todo que el ser humano sabe de astronomía, de que hay un sol dentro de un sistema de soles, o que hay una galaxia, o cosmos, hay muchas cosas que se pueden lanzar como ideas porque puede crecer, en la tierra mental, en nuestro século puede crecer. O sea, que hay ciertos elementos que quizás son secretos iniciáticos que no pueden ser revelados, más llegado el tiempo se pueden abrir para que se explican bien, además, se explican bien, no es solo que se habla, que se explica bien. Será que é por isso que ao longo do tempo foram surgindo vários profetas diferentes e os vários, mesmo os vários livros sagrados estão y para renovar, pues llega un momento que el impulso espiritual se esgota. O sea, y nos automatizamos repitiendo siempre lo mismo. O sea, como las palabras tienen una fuerza, más llega un momento que el mal uso de esas palabras se esgota. Entonces es necesario renovar el espíritu. Y muchas veces en esa renovación del espíritu implica nuevos conceptos, nuevas palabras, nuevos rituales, nuevas aproximaciones, nuevas visiones de misterio y diferentes povos, quizás algunos de ellos que van a asumir un protagonismo en la historia, pues, o directamente otros que por razones, no sé, cánicas, imagino, o avatar de ese, o sea, esa energía de ese, no avatar es una manifestación humana, o ser humano un cáliz que recibe ese fillo de Dios, esa llama divina, pues tras un mensaje adaptado a un tiempo, a una mentalidad, porque de cierto modo también se percibe un futuro y la percepción de ese futuro, eso es lo mejor ahora para la humanidad o para ese núcleo humano que después va a influenciar a una gran parte de la humanidad. O sea, que los religiosos se van adaptando, más también tenemos que diferenciar entre el mensaje religioso de un profeta o de un avatar y después a religión que se hace en torno, que puede ser muy diferente. O sea, una cosa es el enseñamiento de Jesucristo y otra cosa es la religión cristiana, que usó elementos egipcios. O sea, la religión cristiana está demostrado que escogió muchos elementos egipcios, muchos elementos rituales romanos, muchos elementos de muchos lugares que fue construyendo y después esa construcción, una construcción feita que va a ser, digamos, lo que ahora llamamos iglesia ortodoxa, que es muy diferente y que es primera, es muy anterior a la iglesia católica y después viene las iglesias protestantes. Entonces, y podemos decir cuál es lo mejor. Eso, lo mejor desde qué sentido, o sea, en qué sentido. Porque también una reflexión interesante dice, es que también, ainda que a religión pueda ser mejor como estructura, como conjunto de ideas, si hay gente que vive ya no vive, es mejor otra, más simples, más directa, donde la gente viva. O sea, siempre es mejor una religión que la gente vive de forma más directa, más íntima, que una que puede ser muy versátil, con muchas ideas, con estructuras y conocimientos que después ninguém no vive, porque o karma acumulado de esa forma de pensar llevó tantísimos más ejemplos, tantísimos crímenes, tantísima sangre derramada, tantísimas inquisiciones, que la gente no quiere saber más nada. Y es lógico, eso es así, las cosas funcionan así. E agora era quando eu lhe perguntava o que é que limita a ideia que fazemos de Deus. Nós próprios. A nossa mente, a nossa capacidade. E a famosa historia de onde nós chegamos. Por isso, o mais importante é ir abrindo a capacidade. Ela fala muito no karma, o karma limita muito. Claro, o karma limita, mas dentro do karma... O sea, nós temos várias hipóteses. No, o karma é a limitação gerada também por nós, ou gerada pela evolução do ser humano, porque também o ser humano va subindo de grau, no
non se lanza, non voa até o último degrau. Entón, ben sea os degraus que temos por frente ou ben sea os obstáculos que nos propios pusimos, que forman parte do karma, se é unha forma ou outra, eso sempre é unha limitación. Então, quer dizer, cada um de nós tem uma ideia de Deus à nossa medida. Está limitada pelo nosso karma. Nós temos a que nos escollemos do que nos explicaron. É difícil que unha persoa se pare... A minha ideia de Deus claro. é diferente, se calhar, da ideia de Deus do professor. Evidentemente. E a dos outros claro, é diferente de toda a gente. Claro. E a minha questão é esta. Será que quando nós tivermos consciência daquilo que nós somos na realidade, nós nessa altura teremos consciência de Deus? Pois, e a nossa ideia de Deus será toda a mesma? Quando chegarmos a esse mas ponto... é que isso é a luz, é o iluminado e o refletido. A luz que ilumina e a luz reflectida. O sea, no fundo, imaginemos que Deus é luz. Cada un ten o seu espello. E o que pode perceber é noso espello. O sea, a luz reflectida. Entón, é lógico que esa luz reflectida sella diferente. Non ten por que ser a mesma. Mas tamén unha mente filosófica pode chegar a pensar que máis alén do espello ou da reflexão existe unha luz. Entón, nese sentido do misterio, tamén hai que respetar o misterio nese sentido. O sea, porque temos que por nome, atributos e particularizar en exceso, como dicían os egipcios, a misterios que son para o corazón, non son para a lingua. Sí, sí. Por outro lado, hai que desenvolver a mente, porque é o que dicíamos da capacidade para poder elaborar, ¿no? Y pues, para eso está la filosofía. La filosofía permite desenvolver la mente para que se vaya abriendo misterio. O sea, es como para que sea más elástica, más elástica, más elástica, más abierta, más abierta. Y en ese abrirse, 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 poder va entrando en terras incógnitas. Y en ese entrar se percibe o misterio máis. A mente mergulha no misterio na medida que se va abrindo. Quer dizer, que enquanto estivermos aqui na Terra, encarnados, nós estamos sempre temos sempre a mente a limitar-nos. Claro, pues, os nosos conceptos están formados en geral por aquilo que perceben os nosos 5 sentidos, como diría Aristóteles, é verdade. Portanto, nunca vamos chegar àquele conceito pleno de Deus, ter essa consciência plena. Pois, se alguén chega a ser un santo sabio... Só quando non tivermos na Terra. Eremita, no, ou como dice Platón, ou que a persoa mergulla, va facendo que o seu interior se vaya afastando do mundo do sentido, vaya entrando no mundo do inteligible, que non é outro, é a esencia deste, e chega un momento que nele pues, podría quemarse nele, en certo modo. Que o que pase, non sei, un Buda, un Cristo, un Sankaracharya, todos estes santos tiñan nosotros perfectamente claras. Eles non ian facendo preguntas, eles ian dando respostas. Claro, non sei que facemos preguntas. Claro. Temos as dúvidas. E mellor facer preguntas, porque hai daqueles que non facen preguntas. Porque ou son sabios, ou son sabios de verdade, ou son tiranos. Sempre. Última pergunta. Última, se hai moitas cousas que falar, depois vamos a continuar. Vamos continuar a varios temas interesantes. Eu já tenho só para esta conversar. pergunta. Se nós estamos a evoluir e o que está em cima é como o que está em baixo e vice-versa, poderíamos dizer que Deus também está em evolução? Pues esa historia, si consideramos, y solo desde la perspectiva filosófica, si consideramos Deus como espírito o noso espírito, o espírito dunha célula, o espírito da Terra, o espírito do sistema solar, todos eles como ramos dunha mesma árbore, porque finalmente chegaremos a un eu universal, ou a un espírito universal. Mas nese sentido, si o universo se manifesta nesa expansão, inspiração que falan na filosofía indiana, os mantras e pralayas, nesa lei que, como dirían os jainistas, é infinita, ou seja, o universo existe no infinito e se repite, no há fin para iso, evidentemente é algo que va pasando a través de iso. E se va pasando a través de iso, debe haber un motivo, ten que haber unha causa, ten que haber un porqué, un para qué, ainda que para non sea totalmente ininteligible, non tiña sentido facernos ni esa pregunta, mas debe haber. O sea, non digo que saibamos a resposta, mas a pregunta debe haber. Entón, nese debe haber ya entra a idea de evolución. O sea, nese debe haber, pensamos que debe haber evolución. É o que pensamos. O sea, é lógico pensar iso. Que sea así ou non, non sabemos. Imposible saber. Mas pensamos que debe haber unha evolución. Entón, o espírito, imaginamos, até do universo, de alguma maneira, estará en marcha, todo está en marcha, até ele estará a aprender, a experimentar, a desenvolverse, a expresar. Mas claro, o que faz a doutrina secreta é diferenciar eso do absoluto. É isso. Porque o absoluto é o incondicionado.
O sea, é a dimensão incondicional. Y que non tanto penetra todo o que existe, mas non se pode establecer ningún atributo de ninguna maneira. Nós já estamos a dizer que está em evolução, já estamos a por eso diferenciamos, por eso a nosa mente debe diferenciar. Debe, non digo, entre o logos, o espírito que evolúe, e o incondicional. Porque cando falamos do incondicional non se pode establecer atributos. Como dice Blavatsky, cando fala de para Brahman, es para Brahman, que non é, o sea, dice, voy a leer, para Brahman, esto está no proemio, ¿no?, da doctrina secreta. Para Brahman é absoluto, ya Brahman é absoluto, para é máis alén de, o sea, o sumum. Dice, para Brahman non é Deus porque ele non é un Deus, ele é aquilo que é supremo e non supremo, conforme explica o Mandukya Upanishad. Ele é supremo como causa, con mayúsculas todas as letras, e non é supremo como efecto. Para Brahman, ele é simplesmente como unha realidade única. É o ser, a seidade. O cosmos que todo abrange. O mellor, o espazo cósmico infinito no máis elevado sentido espiritual. É claro. Entón, claro, e depois ahora diferencia para Brahman de Brahma, que tamén intentar entender eso, já estamos no Brahman. Brahman, eso é unha filosofía que non é fácil de traballar con esos conceptos. Entón, evolúe, Deus evolúe. Non sei, penso que Deus evolúe, mas o infinito non pode evoluir, o absoluto non pode evoluir. É unha necesidade lógica, non estamos a pensar de forma lógica. Estamos, no fundo, nós quando falamos de Deus já estamos no nível abaixo. Claro, saímos do absoluto. Já saímos. Claro, pomos nomen e forma, e ainda que non sea nomen e forma, no momento que dicemos é quien rige, ya estamos a facer atributos. É quien rige o universo entero. Eso é un atributo, ya. Sí. Claro. Detrás disso. Detrás de eso, imaginamos que debe existir pues, o un sin dois. O concepto como cero matemático. Un sin dois. É curioso porque na matemática eso se entende moito ben. Qual é a relación entre o cero e os números? Non é relación. Non é relación. E, no entanto, sin o cero non existirían os números. Non é relación porque 3 máis 0 é 3. Fica igual. A relación proporcional entre 3 e 0, si é 0 a dividir por 3, é 0. Si é 3 a dividir por 0, é infinito. Non hai relación. Non se pode establecer ninguna relación. Se salta todas as... E, no entanto, sin o 0, os números carecerían de sentido. Ese 0 é o que na India era chamado o un sin dois. O sea, que o un absoluto. Que é incondicionado, sin atributos, o sea... Que ya no hay números, porque si tú dices o 2 y o 3, más ¿cómo puede haber 2 y o 3 si a 1? Si a 1 no puede haber ni 2 ni 3, pues si a 1, no puede haber 2. O sea, no fundo, nós quando estamos a falar no incondicional, já estamos a condicional. Claro, pues son seres humanos. Nós não conseguimos... Por eso en las escuelas de filosofía antigas y lo que explica Blavatsky, en las escuelas de misterios, se tentaba no especular sobre o absoluto, ni sobre o incondicionado, sino se trataba de percibir a Deus, ya esto de logos, percibir Deus na natureza. O sea, percibir Deus nas transformações, percibir Deus no propio corazón, percibir Deus, o sea, nunca ia a ser visible, Deus non ia a ser nunca visible. Nos proyectamos a imagen sobre ese misterio do que pode ser Deus. E tú tiñas por aí un texto belísimo de Deus, que era do... Oh, Dios. Sí, si queres ler. Pode ler. O conhecimento, não? O conhecimento do Espírito Absoluto, como o esplendor do Sol ou como o calor do fogo, não é nada mais que a própria essência absoluta, diz Shankaracharya. Ele é o espírito do fogo e não o próprio fogo. Portanto, os atributos deste último, calor ou chama, não são os atributos do espírito, mas daquilo que é originado inconscientemente pelo espírito. Também, señora Blavatsky, é impresionante, ¿no? Impresionante. Bueno, venga, más cosas, porque tenía alguna reflexión más sobre o fenómeno religioso. Por exemplo, non sempre imaginamos nas historias das religións a religión que chega a última, chega como dizer que está a última, desde há alguns miles de anos, porque antes non creo que fose así, mas desde há certo tempo
pues cuando se estableció el cristianismo, esta religión verdadera y aquellos que no fuesen bautizados, además estaban sometidos a penalidades de inferno eterno, etcétera, etcétera. La versión más popular de la religión. Y en la religión islámica se dice, sí, hubo profetas anteriores, este ve Moisés, este ve Isa, Jesús, este ve tal, mas este es el último profeta. Una afirmación misteriosa, el último, quizás de un siglo, ¿no? O último profeta. O sea, mas es una mentalidad filosófica que no puedo aceptar. O sea, no puedo aceptar que todos digan que son o último y o único y o primero. Ten que haber, a historia demuestra que ha más sucesado. O sea, que evidentemente no futuro va a haber nuevos mensajeros religiosos. Claro, habrá miles de ellos que dicen yo soy un nuevo avatar encarnado, mas evidentemente en algún momento se podrá ver a partir de la obra realizada durante séculos que efectivamente en la historia hubo alguien que transformó conceptos y no sabemos cómo serán los conceptos del futuro. Hay una visión mística que teve Gino Rayadasa, este grande poeta, filósofo, místico, que fue director de la Sociedad Teosófica Internacional y escribió en un libro que se llama Jardins y Flores, The Garden and Flowers, y él tiene una visión de una sociedad de aquí a, no explica cuántos, 5, 6, 7, 10 séculos o 2000 años, que viviría isolada de las acciones políticas mundiales y que estaría un poco gobernada por sabios y que tenían desenvolvido una nueva religión. Y él explica en qué se fundamenta esa nueva religión. Es muy interesante, de un avisado que le tiene. Y él dice que es una nueva religión baseada todo en conceptos asociados a las flores. ¿Y por qué no? ¿A flores? O sea, todo lo que exista, imaginen, voy a poner un ejemplo, una medicina muy poco conocida, medicina jainista. Entonces, los jainistas no pueden violentar nada. O sea, famosa historia de que no pueden no solo no comer carne, sino no comer ovo, no comer leite, ni comer nada que violente nada. Ate a fruta que comen, por lo menos dicen esto en teoría, de que se fruta que no cayó no sao, porque ya estás a retirar do sao esa comida, ni que cayó del árbol, pues estás a violentar árbol. Se tiene que pegar en el momento que cae, para no llegar a la violencia. Entonces, quizás eso sea muy exagerado, mas la idea es esa. Entonces, tuvieron que desenvolver una medicina que no arrancase nada de la naturaleza. O sea, que no arrancase nada ni de las pedras, ni de las plantas, ni de los animales, y como todos los principios activos de todo aquello que cura está tirado de la naturaleza, pues parece ser que le tuvieron que se vieron obligados a desenvolver una medicina basada en los pétalas de las flores, cuando caen. O sea, y pegar a pétalas, o sea, trabajar con las pétalas de las flores. Y ya un tratado de medicina jainista, donde ellos trabajan con propiedades, creo que eran 15.000 flores. Y más con todas esas propiedades de las flores, más no propiedades de las plantas, la flor, la folla, nada más. Entonces, claro, pues imaginen si todas esas cantidad de flores diferentes que pueden tener propiedades diferentes, médicas, propiedades psicológicas, propiedades, no sé, florales de Bach, ¿no? Propiedades psicológicas. Si todo eso está lá, porque eso puede expresar conceptos infinitamente variados sobre o que a luz, o que Deus, o que a energía, o que a vida, o que el sentido de la vida, y que es fácil pensar, no es fácil desenvolver una realidad así, tendrá que ser pues, un colegio iniciático o un profeta, mas es fácil pensar que efectivamente puede existir una religión que todos los conceptos propios de la vida interior y la relación de la vida interior con el cosmos se hayan establecido esos conceptos en base al lenguaje de las flores. Por eso digo que el futuro es virgen. ¿Quién sabe lo que hay en el futuro? Y además, ¿por qué en el futuro las religiones tienen que estar basadas en profetas? Porque en Egipto no era necesariamente así. En la que estaba el mestre Megisto o Tot, que sería un profeta, más la religión como tal era ya desde el inicio o Egipto, que eran las escuelas iniciáticas quienes establecían las religiones. Porque tiene que ser una persona. La propia religión védica no es un profeta, son los rishis, que cada uno de ellos captaba do mundo divino mental y escribía máximas, y esas máximas conformaban después los Vedas. O sea que no sabemos cómo serán las religiones del futuro. Tenemos que tener la mente abierta. Pues está bien, mas es difícil pensar no, claro, es difícil pensar en eso, claro. Por eso estoy a decir que, más a que filosóficamente tenemos que estar un poco como abiertos a eso.
Não sei se quer acrescentar mais alguma coisa, professor. Pues sí, quiero acrescentar algo más. Porque, por ejemplo, cuando dice aquí, a evolución da idea de Deus prosegue un ritmo acelerado con a evolución intelectual do propio home. E depois, o ideal máis nobre ao qual o espírito religioso dunha época pode ascender parecerá apenas unha caricatura groseira para a mente filosófica nunha época seguinte. Quer dizer, para unha religión filosófica ou moito elevada, quizás conceptos da religión de fetixería sería, pues sí, eles expresan a súa mística, a súa religiosidade desa maneira, mas unha mente máis elevada quizás eso sea un pouco visto como primitivo, un pouco. Sí. Mas tamén eso pode estar sometido a ciclos. Quer dizer, non necesariamente non vas a caer no esquema de Comte, especialmente cando Blavatsky lutó tanto contra ese esquema de Comte, de dizer que sempre o antigo é inferior ao novo. O sea, e que a evolución en todas as áreas do espírito, o sea, do espírito da procura da verdade, da procura da beleza, da justicia, que foi sempre evoluindo, sempre en línea recta para frente. O sea, que eso non significa que as últimas religións sean as mellores. Sí. Ni que non sean, non digo ni que sí, ni que non. O sea, o que é certo que podemos eso estará tamén sometido a ciclos. Quer dizer, claro, a humanidade no seu conjunto irá avanzando, a humanidade no seu conjunto, mas un lugar X, nun momento X, unha religión X, pode estar sometido a ciclos. Entón, podemos dizer que a religión cristá é superior á religión egipcia? Pues, entendendo mal isto, diríamos que sí, mas quizás non, porque há ciclos en todo. Claro. Entón, há ciclos onde as almas están moito, son, pues, escolas iniciáticas e há un motor espiritual enorme nas civilizações, pues, a xente moito especial que nese momento encarnou, non sei, como a Grecia de Pericles, por exemplo, que encarnaron almas moito elevadas, e entón, pues, aquilo que se percebe é de unha altura enorme, e iso alimentar a centos de xerações depois. Entón, claro, esa idea, claro que é real, mas ela propia, esa idea de Deus está sometida tamén ás ondulações do tempo e do espacio, e as psicologías, porque evidentemente há ciclos, e non será o mesmo o ciclo dunha religión da era do Kali Yuga, do máis profundo do Kali Yuga, que quizás unha que surge ya en un momento áureo, ¿no? Onde o ser humano ten todos os poderes da alma abertos e que é capaz, non sei, ya non preciso que ensinen nada de Deus, simplemente abre os ollos internos e percebe a Deus e o que há que facer en todo momento. Ficamos por aqui, professor? Por aqui ficamos. Então vá. Esperamos que o nosso contributo para a compreensão, que este foi o nosso contributo para a compreensão mais abrangente do conceito de evolução de Deus, e foi um conceito que se foi transformando ao longo dos anos. Queria ler-vos, só para terminar aqui, uma frasezinha que eu escolhi, e também da HPB, está no proémio, e diz: a divindade é um fogo arcano, vivo ou em movimento, e as eternas testemunhas desta presença não vista são a luz, o calor e a umidade. Não era esta. Maravilhoso o texto. Mas não era esta que eu queria ler. Mas é maravilhoso também. Era esta. Peço desculpa, ficam com duas. Uma exalação da essência desconhecida produz o universo, e uma inalação faz com que ele desapareça. Este processo vem ocorrendo desde toda a eternidade, e o nosso universo atual é apenas um de uma série infinita que não teve início e não terá fim. Isto também é bonito. Sublime, sensivelmente. Além destas duas frasezinhas, sugiro-vos ainda 2 artigos das nossas revistas online, um da revista Pandava, que são os 2 do nosso fundador, do Jorge Angeli Braga. Um tem o título de Contributos Fundamentais de HPB Blavatsky e o outro é da revista Fênix e o título é Podem os desígnios de Deus ser conhecidos? Espero que se divirtam com estas sugestões e até à próxima. Fiquem bem. Até à próxima, então. Muito obrigado. Obrigada, professor.